útil porque, aparte de deixarnos claro que non se emiten uns premios do teatro galego por que son servizo público, porque non chegan ao 2% de xer, non chegan ao 2% de cota de pantalla, logo sí, a todo trapo el desfile el 12 de octubre, el Día de la Hispanidad, que non lo ve nadie, e xa o está retransmitindo outra televisión pública que é a quen lle corresponde, que é a Televisión Española, porque sí, porque viva España. Entonces, los María Casares, no, que non chegas ao 2%, aínda que sexa a túa obriga, que para iso te crean como CRTVG, nada. Déixanos claro eso, e logo as acusacións e os ataques. Efectivamente, como dicía a compañeira Presas, non velados xa, porque aquí xa non hai filtro, nin hai pudor ao setarismo. Ataques e acusacións directas contra traballadoras e traballadores, e ataques e acusacións directas dividindo, que a min é algo que me fascina, non? Dividindo as traballadoras e os traballadores en bos e malos, los buenos e los malos gallegos, non? Son vos os traballadores pois que non fan ruido, son vos os traballadores que calan, son vos os traballadores que non se queixan, son vos os que agachan a cabeza e dicen si buana, eses son buenísimos, e logo os malos gallegos, Orogollen, que vai ali a facer política, son malos os outros, son malos os que denuncian, son malos os que están aí fora, manifestándose no exercicio da súa liberdade de expresión, son malos os que se negan a que as cambien dun día para outro, porque a min encanta a visión que ten vostede da planificación. Está todo planificado, pero tú avisas á traballadora que ao día siguiente ya non vienes aquí, llevas 30 años, pasas para o siguiente sitio. Me encanta. Eu voulle deixar tamén que ordene, non sei, as miñas listas da compra, a planificación que teñen. Malos tamén os que van en listas electorais e exercen os seus dereitos civis e políticos. Os que se afilian a un sindicato, mal, e os que van ás folgas, que é do que vamos falar hoxe concretamente nesta pregunta, esos malos gallegos e malos trabajadores de los medios públicos deste país. Porque, miren, a CRTVG creouse no ano 84, que a Lei de Creación empezou a súa emisión o 24 de xullo de 1985. É dicir, os medios públicos deste país, de Galiza, teñen 30